A concentración Albariño de Clásicos que se celebrará esta fin de semana cumpre este ano 15 edicións, polo que os seus organizadores quixeron preparar un programa máis especial do habitual. Este algo especial vai a resultar que se converte en 2 días de concentración con xente de toda Galicia e parte de Portugal, no que é interesante sempre poñer en valor o que temos. Vai consistir en unha ruta pasando por sitios máis pintorescos desde Vilanova de Arousa, Illa de Arousa, Cambados, o Grove e Sanxenxo principalmente. Este desfile de vehículos clásicos polo Salnés será o sábado día 2, pero o domingo día 3 continúa a concentración xa na Praza de Fefiñáns en Cambados, onde o público poderá admiralos durante todo o día. O Concello de Cambados considera que o evento é todo un privilexio para o municipio e para a comarca, así como unha oportunidade para dar a coñecer a potencialidade do lugar. Isto fai que, que podamos mostrar unha vez máis os concellos turísticos que temos aquí na nosa comarca, na comarca do Salnés, e sobre todo para que todos esos participantes que veñen tamén de fora poidan coñecer con detemento tamén Cambados, posto que van a pasar polos sitios máis emblemáticos da nosa vila. A concentración asisten máis de 100 coches clásicos procedentes de toda Galicia e parte de Portugal.